ano 1940. Meus pais acababan de casarse en Madrid. Un ano antes, meu pai atopábase facendo a mili e miña nai fixe unha fermosa foto para regalarlle. O sol preguntou à lua quando Eu son Carmen, a súa filla, nacín en San Fitolo, un pobo de Montederramo, no ano 1942. Na miña xuventude fixen moitas amizades e veñen á miña mente. Moitas veces recordo deses tempos. As miñas amigas, e máis, eu pasábalo moi ben nas festas do pobo. Daquela, alá polos anos 50, íbamos a pasear e íbamos polos povos máis próximos, andábamos ata 5 kilómetros, ou todos xuntos nun camión, que era o que había daquela. Os mozos metían nas mans e andábamos a guantazo limpio, pero o pasábamos moi ben. Gardo un bo recordo do señor que se chamaba Pepe, que tiña 80 anos, pero tiña moita marcha. E tamén lembroume moito da miña amiga Marisa. As dúas andábamos sempre en bicicleta, e o cura chamábanos caballitos. O señor era vello, e non entendía, pero no fondo era boa persoa. desanda no mais alto se vai pôr. Sou eu, não ando nem desando. Naqueles tempos todo o traballo había que facelo a man. Cortabas a erva, logo secábase, collías o carro das vacas e levabas a palleira, e durante o inverno os animais dábanselle de comer na corte, xa que nevaba moito e chovía e non podían pastar no monte. Nas matanzas do porco reuníase moita xente na nosa casa. A canción dicía: fai un sol de carallo, pero lembro unha vez na que pasou todo o contrario. Caiu unha grande nevada, traballábamos moito, pero tiñamos chouriza, carne e todo o ano. Se o mundo em ti se encerra, e ao sol, meu querido sol, se o mundo em ti se encerra. Como tanta xente do meu povo, emigrei. No meu caso, marchei a Francia. Ali traballei no hospital de Vián e fixen unha morea de amigas. Nesta vila hai unha fábrica de augas termais na que traballa moita xente. Está preto do lago Lemán, no que se fai a travesía en barco a Suíza. Os meus sogros casáronse en Xunqueira de Ambía. Logo foron vivir a Requeixo, un pobo preto da vila da Llariz. Tiveron 7 fillos, un deles sería o meu marido. Naqueles tempos pasaron moi mal, xa que o meu sogro traballaba na pedra e tamén tiñan ovellas. Os nenos, ao sair da escola, iban das ovellas ao monte. Os domingos a súa nai mandábaos buscar un feixe de leña na finca do veciño rico do pobo. Logo lavábaos e mandábaos á misa. Meu home tería sobre 10 anos e dicíalle a súa nai: mamá, 2 pecados, primeiro roubar a leña e despois ir á misa. O meu marido Evaristo tamén traballou en Evián, no seu caso de albanel. Coñecémonos ali, e os dous xuntos axudamos a moita xente a arranxar os papéis na policía. A xente era moi agradecida, sobre todo os portugueses, que nos traían botellas do Porto e os domingos xogábamos a petanca. Éramos uns campeóns. Eu xogaba de compañeira cun señor de Coruña e sempre me dicía: Maricano, que me falta o rosario se non lle gañamos entre franceses. Evaristo e máis eu casámonos no mosteiro de Montederramo no ano 1966. Foi un día moi fermoso, a pesar de que facía moito frío e había moita neve, pois era o 26 de decembro. Estuvimos rodeados de moitos amigos e familiares e logo fomos de lua de mel a Vigo e a Coruña, para despois voltar a traballar a Francia. Ao pouco fomos padriños da boda de Pepe e Concha, dous dos bons amigos nosos que tamén se casaron no mosteiro de Montederramo. Hoxe en día teñen 4 fillos e son felices. Tivemos 2 fillas, as cales nos deron 4 netos fermosos, 2 nenos e 2 nenas. Os meus fillos non puderon disfrutar moito dos seus avós, xa que en pouco tempo faleceron. Ás veces a vida dache uns golpes e tes que quitar forzas donde non as tes para sobrepoñerte. Pero a pesar disto, eles gardan moi bons recordos deles, sobre todo de cando andaban polos campos de San Fitoiro co carro das vacas e se bañaban todos xuntos no río.
As miñas fillas pasaron unha infancia moi feliz en Monte de Ramo, onde tuveron moitas amigas, as que xogaban nos prados de Ponte da Faira, ao lado do río. E a maior participou nun concurso do banco e tocoulle unha bicicleta e puxose tola de contenta. Fixemos unha superfesta na compañía do director do sucursal e do seu mestre. Mas não por vontade própria, porque a luta continua, pois é dela a sua história e o povo saiu à rua. Mandadores de alta finança. Emocionei-me moito ao recordar pasaxes da miña vida, dos cales non cambiaría ningún só intre. Eram mulheres e crianças, cada um com seu tijolo. Isto aqui era uma orquestra, quem diz o contrário é tolo. E toca de papelada no vai-vem dos ministérios, mas hão de fugir aos berros, ainda a banda vai na estrada. No transcurso do ano 1900, o meu avó Constantino, nacido en Barrubio, concello de Monte de Ramo, decidiu emigrar a Cuba, sendo moi novo. Ali traballou como capataz na construción da vía de ferrocarril. Desta forma coñeceu a que sería a miña avoa, unha linda cubanita chamada Caridad. Namorouse dela e casaron. Tiveron 5 fillos, un deles sería o meu pai. Cando naceu o último durante o parto, a miña avoa morreu. Constantino sentiuse moi só e regresou a España cos seus fillos. Pero ao pouco tempo de estar aquí, a morriña pola súa muller e os recordos fixeron que caese gravemente enfermo, morrendo e deixando orfos aos 4 fillos. Pero uns tíos recolléronos e criáronos como se fosen os seus propios nenos. A miña avoa materna, Asunción, naceu en Folgoso, unha aldiña de Monte de Ramo, e meu avó Valentín en Parada do Sil, en plena Ribeira Sacra. Os dous xuntos emigraron a Argentina, alá polo ano 1926, para facer o seu propio patrimonio, pero para iso foi necesario que deixasen aos seus fillos pequenos ao cuidado dos seus avós. Por este motivo regresaron pronto. Pero os tempos eran difíciles e o meu avó, por segunda vez, tivo que emigrar de novo. Pero nesta ocasión foi só a Cuba. Os meus pais coñecéronse en Monte de Ramo, xa que o meu pai Francisco era cubano, viu a España cando aínda era pequeno e alá polo ano 1941 casou ca miña nai, Italina. Pero pouco despois de casarse, sendo eu moi pequena, o meu pai sentiu a necesidade de volver á súa terra de orixen e emigrou a Cuba. Ele estuvo uns 3 anos, desde onde lle enviou esta foto a miña nai, que o extrañaba moito. Pero ao pouco tempo de regresar a España, Deus non permitiu que a miña nai e eu disfrutáramos da súa compañía e levouno. E por iso eu crecín sin o meu verdadeiro pai. Pero o meu tío Ignacio, irmán da miña nai, sempre estuvo a beira miña e da miña nai. Polo que non me faltou o agarimo dun pai. Creo que é o momento de presentarme. Chámome Asun, nacín en 1946 dun pequeno pobo, pero moi querido para min. Chámase Folgoso, no municipio de Monte de Ramo. E a miña infancia foi boa. No ano 1963, seguindo a tradición familiar, a miña nai e eu emigramos a Suíza. Ali traballei durante 2 anos nunha fábrica de celulosa. Estaba situada á beira do lago Lucerna, cunhas paisaxes moi bonitas. Ali visitei algúns lugares, entre eles as cataratas do Rin, por onde fixen a viaxe en barco. As paisaxes eran verdadeiramente impresionantes.
Logo de 2 anos de estancia ali, regresei a España para casarme. Agora quero falarvos de Pedro, o meu marido. Naceu en Monte de Ramo, a súa infancia foi moi bonita, rodeada de mimos e de cuidados. No ano 1963 fixo o servicio militar en Coruña. Por aquela data éramos novios. Foi unha etapa da miña vida moi bonita e feliz. Coñecémonos nunha festa de verán. Eu só tiña 13 anos, pero pareceume tan guapo que me enamorei del. Logo dunha longa relación, casámonos, o 13 de decembro do ano 1969. Unha data inesquecible para min. Con el tiven 3 preciosos fillos: Roberto, Mónica e Francisco, dos que me sinto moi orgullosa. Despídome co desexo de non aburrirvos demasiado con este pequeno relato da miña vida, da que me sinto plenamente satisfeita, e co desexo de que algún día poida contarvos a experiencia de ser abuela. Miña nai, Flora Rodríguez Pérez, naceu en San Quitoiro, concello de Monte de Ramo. Foi nai de 10 fillos, foi unha nai exemplar, da cal aprendín moito e a cal quixen con locura. Ela estuvo en Barcelona para traballar, xa que estaban ali as súas irmás, pero estuvo pouco tempo porque deixaba unha nena de meses e o seu marido, e tiña moita tristeza. Miña nai tiña 26 anos. Meu pai naceu en Vilose. Eran 7 irmáns. Traballou nuns almacéns de cemento moitos anos, pero os últimos tempos os almacéns trasladaronse a Madrid e tuvo que colocarse de peón de albañil en Ourense. Traballou de día e de noite para poder sacar a familia adiante. Era moi bo e moi querido por todo o mundo, moi hospitalario. Aínda con 10 fillos, fíxose cargo dunha irmá que se puxo enferma e estuvo con eles hasta que falleceu, tendo irmás que puderan atender. Eu son Marga, a 7ª de 10 irmáns. Nacín no ano 1945 en Ourense, donde transcurriu a miña infancia e donde estudiei hasta os 12 anos, xa que non era moi boa estudiante. Despois estuve cosendo nunha sastrería e aí gañei as miñas primeiras pesetas. Cando os meus pais pensaban que estaba cosendo, o que realmente facía era axudarlle a nai do sastre a limpiar a sindical. E foi na boda do meu xefe a primeira vez que comín gambas e como non sabía como se pelaban, comías con casco. Aos 17 anos marchei para o País Vasco, primeiro a Oñate e despois por motivos de traballo a Vitoria, donde traballei nunha fábrica de pilas. Por esos tempos, miña irmá casouse en Barcelona, pero a min operáronme de apendicitis e non puiden asistir ao enlace, acompañala ese día tan importante para ela. Foi unha lástima. Recordo con cariño que na boda dunha amiga que se casou en Vergara fixemos unha aposta entre as compañeiras a ver si era capaz de ligarme ao padriño. Ao final foi así. Salín con el un mes, pero como non me gustaba, deixeino. O meu marido Justo naceu en Badajoz, pero coñecémonos en Vitoria, no ano 69. Un baile que se chamaba Monte Azul. Estivemos 2 anos de mozos
e no ano 71 casámonos na Iglesia dos Desamparados en Vitoria. Un 2 de xaneiro non esquecerei jamás o frío que facía ese día. Había 23 grados baixo cero. Unha placa de xeo casi facía que tiveran que levarme polo aire. Todas as tuberías rebentaron. Gardo moi bo recordo dese día. A ceremonia foi moi bonita e pasámolo moi ben, arroupada en todo momento polos meus familiares e amigos. A comida tuvo lugar no restaurante Achuri e ali estivemos bailando hasta moi tarde. O viaxe de novios foi a Ourense, a casa dos meus pais. Cando me casei, deixei o meu traballo, dedicándome por completo o meu tempo ao cuidado dos meus fillos e do fogar. Xa que o meu home traballou moito fora da casa, pero dentro dela levaba a batuta eu. Teño a miña memoria un acontecemento moi feliz para min, que foi cando logramos reunirnos ca nosa nai os 10 irmáns, cuñados e sobriños, con motivo dunha festa en San Vitoiro. Foi a única vez que lembro desde a miña xuventude. Cada vez que vexo as fotos da miña familia non podo evitar emocionarme, xa que me trae bons recordos e outros non tanto, xa que hai varias personas que non están entre nós e iso prodúceme unha tristeza inmensa. Tivemos 5 fillos, 3 nenos e 2 nenos. 4 deles hoxe están casados e deronnos 4 fermosos netos. Hoxe vivo a tempadas entre Vitoria e Montederramo. Ao longo da miña vida pasei moitas dificultades. Houbo cousas boas e outras non tanto. Pero iso aínda me deu máis forzas para seguir adiante. Aprendín a convivir con elas. Nadie dixo que a vida fora sincera. Vilariño Frío é un pequeno pobo situado no corazón da Ribeira Sacra e pertenece ao concello de Montederramo. Para min é o máis bonito, porque eu é onde nacín, onde pasei a miña nenez, que foi moi bonita e recordareina sempre. Ten unha ponte romana e hoxe en día ten moitas visitas, xa que se atopa en todos os folletos turísticos. E inda que a ponte está ben conservada, o camiño para chegar a ela hoxe está bastante estragado. Para a xente do pobo e para min ten moi bons recordos, porque cando éramos novos íamos lavar ali a roupa e pasábamos alá todo o día, comíamos, bañábamos e facíamos ali as nosas festas. Íamos de moi boa gana para xuntarnos toda a pandilla. Vilariño era un pobo no que antes había moita xente, nenos, mozos e persoas maiores, que se reunían todos os domingos ao saír da misa, e agora cada vez queda menos xente, ya que hai maioritariamente anciás. Dá pena pensar que antes había 2 escolas e agora só hai 3 nenos para ir ao colexio. De toda a miña familia son a única que nacín en Vilariño fai 69 anos disso. A miña casa está situada no centro do pobo, que era onde se facía a festa patronal. A miña familia tiña unha tenda, por iso miña irmá e eu tiñamos que botar unha man nela porque había moita xente, pero aproveitábamos calquer intre para ir a bailar coas amigas. Pola mañá saía a procesión, que pasaba por diante da miña casa. Sempre había moita xente, porque había invitados, familiares e amigos. Acórdome de que a miña irmá traía as súas amigas e eu as miñas. Agora doume conta da paciencia que tiñan os nosos pais,
como a miña irmá e eu levábamos 5 anos, cada unha tiña as súas amigas. Sempre aproveitábamos as festas para sacar algunha foto. Na miña adolescencia tuve unha pandilla de amigas moi boas. Éramos unhas nenas moi xoguetonas e de mozas tamén o pasábamos moi ben. Os domingos saíamos de paseo pola estrada xeral, xa que non había tantos coches como hai hoxe. Era a nosa diversión. Ás veces viñan mozos de outros povos e divertíamonos moito. Entón non había discotecas, pero nós facíamos baile con algún tocadiscos, ou ainda que fora sin música, gustábanos moito bailar. Que bons tempos aqueles. Recordo con moita alegría todas as festas e feiras que había por aqueles tempos. A festa de San Vítor en Seoane era unha celebración moi bonita, era de merendas. Nós íamos moitas veces cos nosos pais. Ao terminar de comer sempre había troula, había burros e xogábamos con eles. Cada 15 de agosto pasámoslo en Reza, onde se celebra unha festa moi divertida, e merendábamos xunto ao río. Tamén pasei moitos veráns na praia, en Vigo, Sanxenxo ou Sabarís, que é onde sigo indo hoxe en día, cada vez me gusta máis. Tamén fun moitas veces ao Santuario dos Milagres. Unhas veces íamos en coche, pero a maioría das ocasións íamos andando. E pasábamoslo moi ben polo camiño. A día de hoxe, pola novena, no mes de setembro, ainda me achego. Cando veo unha curmá miña de México a pasar unha temporada con nosco, alá polo 50 fomos á feira de Montederramo para ensiñarlla, xa que ía moita xente e ali comemos e pasamos todo o día. Por esa época tamén veo un sobrinho de miña nai de México que non coñecía e fíxolle moita ilusión. Tamén gardo moi bo recordo de cando veo a Virxen de Fátima polo pobo. Unha das que levaba os cordón do estandarte era miña irmá e eu ese día estaba disfrazada de Xacinta. Ou de cando íamos a vendime á casa dunhos curmáns a Ourense. Na casa dos meus avós en Loña do Monte facías a limpa do pan. A miña irmá e eu íbamos moitas veces a pasar longas temporadas con eles. Íamos de moi boa gana. Éramos as únicas netas que tiñan aquí, xa que ademais estaban en México. Aos 22 anos puxenme a traballar de caixeira nun supermercado en Ourense, que se chamaba Ciosa. E un dos xefes que tiñamos era entón o presidente do Club de Fútbol de Ourense. Con ese motivo, leváronnos a todos os da empresa a Coruña, que éramos uns 30 empregados. Xogaba Ourense contra o Deportivo da Coruña, un domingo, pero xa fomos desde o sábado e dormimos no Hotel Riazor. Comemos en Basteagueiros e fomos a visitar o Porto, a Torre de Hércules e varios sitios máis. Deronnos as entradas para ir ao fútbol, pero non fomos ningunha das mulleres. Eu era a primeira vez que visitaba Coruña, despois fun moitas veces máis, xa que me gustou moito, ademais, miña irmá viviu ali uns anos. Cando estuve en Ourense, tuve unha pandilla de amigas moi boas, e aínda hoxe nos relacionamos, a pesar de que unhas están casadas e outras non. Íamos á festa do Santiago a Ponte, levábamos a merenda e despois quedábamos ao baile. Non ata moi tarde, porque ao día seguinte tiñamos que traballar, pero aproveitamos todo o que podíamos. E ainda hoxe, cando nos xuntamos, contamos as nosas anécdotas e rímonos moito. Era unha amizade moi boa. Desvanece la bandera como fuma y desmayada. Ay, la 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 la. Ay, la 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 la. Empecei contando esta historia de parte da miña vida falando da ponte romana e do pobo de Vilariño. E agora termino mencionando tamén o meu querido pobo e as grandes nevadas que caen no inverno, provocando unha estampa maravillosa ao ver todo coberto por un espeso manto branco. A min encanta a neve, e cando era pequena facía bonecos de neve moi bonitos, e acababa sempre xeada. A miña nai quentaba as mans cas súas fregándomas
E meu pai dicíame, pero filla, pero nunca se enfadaban. Isto é un pedaciño da miña vida, na que houbo altos e baixos como é normal, pero se me desen a escoller repetiría sin dúbida todas e cada unha das miñas vivencias.